A Regata Alca saldouse co triunfo de Chip Estren. A embarcación logrou o triunfo na ORCA. Na B a vitória foi para Camping Ría da Rosa e na C para o Galopín. Alerta laranxa por mal tempo retrasou a hora da saída. Esta pasada fin de semana disputouse a primeira manga da Regata Alca. A vitória finalmente foi para Chipstren da clase ORCA. A Camping Ría da Rosa de José Manuel Pombar na B elevouse o triunfo na ORC o Galopín de Manuel Franco. A prova disputada o sábado tivo que atrasarse por alerta a la lanxa de mar de fondo, aínda que finalmente pudo celebrarse cun vento que oscilou alrededor dos dez nos. A segunda e a terceira posición foi satisfactoria para estes conxuntos do Galopín e o Camping Ría da Rosa.